la tarea. Ah, muy bien, ya. Perfecto. Bueno, pues buenos días a todas y a todos. Hoy tenemos, por fin, podemos recuperar las conferencias vinculadas al grado de paisaje. En este caso tenemos a Germán Labrador Méndez, aunque todos habéis tenido acceso a la información sobre Germán y seguramente ya sabéis quién es. Voy a hacer una breve presentación. Germán, bueno, tiene formación como filólogo, se licenció en la Universidad de Salamanca, pero luego ha enfocado su investigación hacia los estudios culturales. Es catedrático en el Departamento de Español y Portugués de la Universidad de Princeton y su investigación dentro del campo de la historia cultural se especializa en el estudio de los mundos ibéricos en la época contemporánea, a partir de las relaciones entre estética, política, ciudadanía y memoria. Es autor de libros como Letras arrebatadas, Poesía y química en la transición española y Culpables por la literatura, Imaginación política y contracultura en la transición española. Se ha centrado sobre todo en aquellos discursos omitidos o prácticas culturales y artísticas que no fueron incluidas en los discursos oficiales del franquismo o de la transición. Esto es lo que ha ocupado básicamente, ¿no?, la investigación en sus últimos años. Colabora además como asesor del Museo Nacional Centro de Arte Reina Sofía de Madrid, del que acaba de ser nombrado director de actividades públicas, y fue uno de los comisarios de la exposición celebrada hasta el año pasado, ¿no?, entre 2018 y 2020, Políticas de la democracia, imágenes y contraimágenes de la transición española. Y hoy nos va a hablar sobre el inconsciente ideológico del paisaje y la memoria arquitectónica del desarrollo. Bueno, seguro que disfrutaremos mucho de su charla. Sentíos libres cuando acabe de hacer las preguntas y los comentarios que queráis. Yo le he dicho que sois gente muy maja y muy preguntona y él está encantado de contestar a lo que queráis. Así que ya os dejo con él. Que gusto poder facer isto. Xa leva bastante tempo con ganas de dar unha conferencia así a cara descuberta, non? Sí, bueno, a ver si lentamente vamos volvendo toda esa normalidade. Bueno, moitas gracias, non, pola presentación e polo convite. Para min é un prazer enorme estar hoxe aquí convosco, non? Bueno, espero tamén que teñamos a ocasión de falar e de conversar despois da charla. Hoxe, bueno, o que vos trai é un traballo que se está facendo agora, non? Que intenta estudar, analizar críticamente unha serie de arquitecturas, de dispositivos arquitectónicos e da construción da paisaxe ao redor deles que teñen que ver co desenvolvemento, non, co gran proceso de transformación social, económica, cultural que se deu no contexto español dende o século pasado hasta o presente. Vou comezar cunha imaxe que xa estaba no cartel, non? Que ten que ver con este espacio de Monte Neme. Probablemente xa moitas non sabedes que este lugar foi unha mina de wolframio moi importante no contexto da Primeira e Segunda Guerra Mundial. O wolframio foi un metal clave na fabricación dos proxectiles e tamén da blindaxe nas contiendas mundiais do comezos do século pasado. Polo tanto, era un lugar de grande importancia estratégica. Hoxe en día, o que vemos aquí é un residuo dun proceso de extracción, non? Transformado dun xeito imprevisto nunha atracción turística. Quero comezar un pouco con esta anécdota porque no verán do 2019 unha campaña da Xunta de Galicia, a campaña anual de turismo, desenvolta polos creativos coruñeses de Babi Conde, que son un pouco os creadores de todo este fluxo de anuncios sobre a Galicia en positivo, non o que chamaríamos a Galicia neoliberal. Fixeron unha campaña interesante porque, digamos, traballaba con imaxes feitas por usuarios anónimos de redes sociais que eles promovían a categoría de icona, non? E esta era unha delas. Foi inserta nesta campaña o que produciu un disparo enorme
nas visitas a este lugar, non? A este Monte Neme. E nas semanas seguintes comezou a haber unha proliferación de Instagramers e like hunters, non? Que foron a Monte Neme en busca do selfie perfecto da imaxe gañadora, non? E son figuras para mí ben enigmáticas, porque hai algo fascinante, non? En acudir a un lugar que, por certo, non se pode visitar, está pechado, non? E ten toda unha serie, digamos, de prevencións e que, digamos, non é unha atracción turística de per se, pero por un efecto viral, non, comezaron a ver toda unha serie, non, de persoas vinculadas con estéticas, non, do well-being, do autocuidado, do personal management, todo este tipo de filosofías neoliberais da promoción do eu e da vida saudable, con todo tipo, digamos, de trebellos que houbo que levar hasta ali, houbo que cargar con eles para meterse nesas augas cristalinas color turquesa máis propias do Caribe que da nosa terra, e nas que os máis atrevidos desta lexión, non, de Instagramers foron capaces de sumergirse nelas, non, incluso con saltos acrobáticos, e a continuación houve toda unha serie de episodios de quemaduras de pel, non, porque obviamente estas augas son tóxicas, non chegan a ser abrasivas, é dicir, non é ácido sulfúrico, pero, vamos, produce unha serie de urticarias. E nas semanas seguintes, estes mesmos amigos que se sumerxiron con tanta alegría e tal, protestaban porque como era posible, non, que non estivese avisado que unhas antigas minas de wolframio eran tóxicas, non? Entón houve un gran escándalo pola cantidade de Instagramers que foron, digamos, feridos pola aquelas augas cheas de historia, non? Creo que esta anécdota é moi significativa de moitas cousas, non? Para empezar da nosa época, non? Da habitación que facemos dunha paisaxe onde as formas están separadas respecto da historia que as constitúe, da historia que explica a inscripción das formas nun territorio dado, non? Ofrécense como obxetos de goce para o consumo, pero están construídos a través dunha historia como o residuo dun proceso extractivo, como residuo dun proceso de extracción, non? O que vemos ali son unhas formas residuais, non? Que hoxe se nos presentan como paradisíacas, desvinculadas dunha historia, pero son, de feito, non, o feito dunha serie de acumulacións e de desposesións. Ese valeiro no que se está sumerxindo o noso amigo Instagramer, temos que imaginalo como un valeiro de morte. Todo ese aire que está constituindo ese cráter, nese aire hai toneladas de bombas, non? Hai toneladas de proxectiles. O que vemos, o mellor dito que non vemos, ese baleiro ten que ver cunha historia de morte, non? Que constitúe os territorios e as paisaxes do século pasado. Unha historia que ademais ten que ver, obviamente, con formas de extracción, poboados mineiros, con toda unha historia de proletarización, con todo un movimento de mulleres que traballaron como traballadoras sexuais nestes espacios. Isto non é Monte Neme, non? Isto é fundado que en Pontevedra, no norte de Pontevedra, pero digamos que hai toda unha historia de minas e de paisaxes extractivos vinculados con este lugar que tiveron o seu grande momento xusto dende o contexto da Guerra Civil, na que hoxe en día están sendo transformados, non? Algúns deles mesmo en urbanizacións, e que ten que ver coa inserción do territorio galego e do territorio español no mapa global primeiro nazi, non? A conexión da Alemania nazi coas rías galegas, a base de submarinos nazis en Ferrol, e con toda, digamos, a devolución do franquismo ou a Alemania Nacional Socialista pola axuda prestada durante a Guerra Civil, non? Entón, dende xa a metade da Guerra Civil, os nazis van se instalar en Galicia para garantir a provisión deste wolframio, que era un material escasísimo no territorio europeo e era clave para a guerra que se aveciñaba. Despois da Segunda Guerra Mundial, aínda houve un tempo de extracción nestas minas, xa vinculado a un contexto xeopolítico diferente, a Guerra Fría, na que as minas galegas volveron a suministrar de materiais, neste caso o exército norteamericano, para a Guerra de Corea, non? Que sería o comezo das grandes contiendas bélicas da Guerra Fría. E despois disto dormirían un soño dos xustos, non? No que estes lugares se abandonarían e perderían, digamos, esa
esa conciencia histórica que os rodeaba, inscribíndose estas historias na memoria oral, en algunhas novelas. Polo camiño, ademais, estes depósitos, digamos, devastaron tamén un patrimonio arqueolóxico, toda unha serie de universos e mundos anteriores. Monteneme era un monte sagrado para a cultura castrexa, había toda unha serie de lendas sobre rituais de mulleres que facían nas súas ladeiras, o que hoxe chamaríamos bruxería, pero que evidentemente ten que ver con cosmovisións religiosas precristianas, que se mantiveron nese espacio activas, polo menos hasta datas bastante recentes. Entón, esa devastación non é unha devastación ecolóxica, é tamén unha devastación patrimonial, unha devastación memorial. Uso entón esta historia como unha anécdota para presentarvos o que van a ser as teses fundamentais do traballo, que vou intentar resumir moi rapidamente, despois ímolas ver con exemplos prácticos. Entón, tedesme que conceder 5 minutos un pouco máis teóricos, porque logo enseguida vamos pasalo mellor. Pero son 3 nocións moi importantes, moi claras, relacionadas co que hoxe chamamos humanidades medioambientais. Non sei se sabedes que o planeta está en risco de colapso ecolóxico, se non o sabedes é un bon momento para informarse, hai un esgotamento total das enerxías dos combustibles fósiles, o que vai producir no curso dos próximos 15, 20, 30 anos un colapso do modelo que imos ver en directo. Non se trata, digamos, das profecías de catro tolos, non? Hoxe en día, nas universidades de Estados Unidos, nas que eu traballo, están dedicando a maior parte dos recursos estratégicos na investigación a eso que chamamos cambio climático, que é un proceso moi complicado, non? Pero que xa non, digamos, pertence a un futuro apocalíptico, senón que se está dando en tempo real. Entón, esta historia que hoxe quero compartir con vosco tamén ten que ver co esgotamento dun paradigma de xestión do territorio, de extracción, e a paisaxe ten que ver cos residuos formais deses procesos de xestión ecolóxica e extractiva. O primeiro dos conceptos que quero presentar é o de extractivismo, que ten que ver, basicamente, con un réxime de xestión económica baseado na acumulación de recursos naturais, enerxéticos fundamentalmente, é dicir, entender que a natureza é un proveedor de recursos enerxéticos que poden ser apropiados libremente con total descompromiso respecto da sostenibilidade dun determinado territorio e das formas de vida que afecta esa extracción. O eso que chamamos desenvolvemento económico capitalista ten como base o extractivismo de recursos a nivel global. Tamén a historia que vamos contar aquí dase no contexto do Estado español, pero non só, é unha historia que sucede con distintas variacións en todas partes. A segunda das nocións que é importante é a noción de acumulación originaria por desposesión. É dicir, no que chamamos o capital, na formación do capital, para poder formar capital, para poder acumular capital, hai que quitar os recursos a alguén. E iso, digamos, é a base da formación da riqueza. É unha riqueza que pertence a determinados colectivos ou a determinados ecosistemas, é expropiada a través dun proceso extractivo e acumulada por alguén. Para facer isto é necesario normalmente aplicar un certo grado de violencia, directa ou indirecta. Moitas veces, históricamente, é necesario un xenocidio. O caso máis claro, por exemplo, para poder expropiar as terras, as nacións orixinarias de América, foi necesario un proceso de conquista e xenocidio. Ese proceso, hoxe en día, chamamos necropolítico, porque ten que ver, digamos, a capacidade de organizar a vida a través da aplicación de técnicas de morte, técnicas militares, pero non só, tamén técnicas médicas, técnicas biolóxicas, a distintos niveis de técnica. E normalmente para a devastación, para conseguir aplicar un proceso de conquista é necesario unha devastación ecolóxica, porque é necesario, digamos, desprover as comunidades das súas fontes de alimentación e de subsistencia e de reproducción da vida. Entón, a idea de xenocidio e de ecocidio son dúas nocións que tenden a estar bastante xuntas. Entón, obviamente, isto vaise dar tamén no contexto do franquismo, a guerra civil ten un elemento de xenocidio, ten un elemento de ecocidio tamén, e ten un elemento de acumulación originaria. Pero iso non é un proceso privativo das dictaduras, nin do contexto español, simplemente unha historia moito máis longa,
que é anterior incluso á formación do capital industrial, é unha historia que ten unha larga trayectoria e que se vai dando de xeitos diferentes en distintos contextos, non? E neste sentido, o que nos interesa para pensar a paisaxe hoxe ten que ver con como esas formas extractivas e a violencia traumática que está na súa orixe deixa unha marca na paisaxe e nas formas que elaboran esa paisaxe. A idea é que as formas que sirven para a xestión extractiva do territorio, e agora verémoslo con exemplos moi claros, incorporan a violencia da que participan na súa propia estructura, casi o xeito dunha sorte de plusvalía estética, non? O sea, como normalmente cando pensamos moitas veces en formas técnicas, por exemplo, pantanos, imos ver varios pantanos, non? Pensamos que as formas que son máis, que teñen que ver máis coa enxenería que coa arquitectura, vamos dicilo así, non? Son formas funcionais. Pero incluso na funcionalidade desas formas, chamemos técnicas, hai un elemento que ten que ver co imaginario, co simbólico, onde se está elaborando un pouco a razón do seu funcionamento, aquelo para o que sirve. Isto no contexto do franquismo podese ver moi claramente, non? O franquismo produciu toda unha serie de formas extractivas, sobre todo no seu primeiro desenvolvemento dos anos 40 e 50, a partir dos anos 60 o modelo económico do desenvolvementismo vai mudar, vai utilizar outro tipo de estrategias, pero, bueno, na base, digamos, do que se vai chamar desenvolvemento, normalmente o franquismo divídese en dous períodos, un primeiro período que se chama autarquía e un segundo período que normalmente se chama desenvolvemento ou desarrollismo. O que pasa é que os dous períodos están máis conectados do que normalmente se pensa. As transformacións que suceden nese primeiro período son as que permiten, digamos, os desenvolvementos do segundo. Nese primeiro período, algunhas das formas as formas máis características serían tres, non? Os silos, que agora veremos, os escoriais, non? E os pantanos ou encoros. Durante a década dos 40 e 50 construíronse varios centos, cerca de medio millar de silos, de grandes graneiros no contexto ibérico, non? Estes silos teñen formas moi características que combinan elementos, digamos, de arquitectura moderna, tipo rascacielos rurais, con resonancias claramente religiosas, son como unha sorte de templos da autarquía, templos do gran, non? E tamén unha estética de castelo, fortaleza ou búnker, non? Estes tres elementos, o militar, o relixioso e o, digamos, urbano, non? Son presentados como unha sorte de templos da nova España de Franco, onde se vai acumular a produción de gran. Detrás da construción destes grandes dispositivos, hai unha intervención moi forte sobre a produción agrícola que vai ser estatalizada e, digamos, os campesinos van perder a capacidade de controlar as súas propias producións que vai ser empezada a xestionar polo Estado e mercadas a un determinado precio, non? Entón, detrás destas construcións hai un proceso de propiamente de exposición, de proletarización, non? da masa agrícola do país, non? Pero ademais hai funcionando tamén un proxecto de lectura histórica, non? Onde estes dispositivos sobre todo teñen lugar na meseta, tamén hai en Galicia, un pouco en todas partes, pero fundamentalmente nas dúas castelas, non? E están remitindo ao imaginario da Reconquista, dos castelos da Reconquista. Un pouco se Franco, o franquismo, cando fale de Franco estou falando, non, evidentemente, da época, non só dunha persoa nese sentido. O franquismo inventa un relato da reconquista, dunha nova reconquista, non? Fronte a España, digamos, colonizada pola modernidade, hai que volver ás esencias, non? E nesta reconquista hai que ter novos castelos. Os castelos medievais son os novos silos, non? E isto non é unha cousa que eu diga, senón é algo que o propio franquismo vai ser moi obsesivo registrando. Esta é unha película de primeiros momentos, unha película nazi que se chama España Heroica, onde, digamos, a filmación de castelos vai ser moi evidente,
pero no propio deseño, digamos, das arquitecturas agrícolas do franquismo, os paralelismos son moi evidentes, non? E ademais hai tamén unha... O sea, obviamente, aínda que a miña aproximación sobre estas formas sexa crítica, estou recoñecendo todo o momento a potencia estética que teñen, non? Me parece que hai todo un proxecto arquitectónico fascinante de redescubrimento das dimensións formais, non, das estructuras históricas, como é neste caso, non, de leitura prácticamente cubista, non, da tradición militar castelá. Hai toda unha metafísica da paisaxe que se está verificando neste proxecto, non, de presentar a idea de que as arquitecturas desta España eterna son continuas no tempo, son ahistóricas nun punto, entón nestas obras que o franquismo propón como silos está de algún modo recreando esa especie de ser da España eterna, non? E o máis importante dos castelos, como prototipo de castelo de castelos, será el Escorial, non? Que se vai elevar a condición de templo e de altar, non, desa España eterna. O Escorial vai permitir, ademais, un desenvolvemento urbanístico particular que se vincula tanto aos povos de colonización do franquismo, que vai desenvolver moitas veces en relación coas explotacións hidroeléctricas, como tamén as universidades laborais, templos e mesmo tamén para algúns barrios de aluvión. Aquí temos a Laboral de Gijón, non? Que ten claramente como a Universidade Laboral de Gijón, que ten claramente como modelo, non, o Escorial, a Abadía Cisterciense del Valle de los Caídos, a Universidade Laboral de Córdoba, non? Onde vemos, digamos, unha e outra vez repeticións con variacións deste mesmo modelo, povos de colonización do plan Badajoz, que son modelos ortogonais, non? De planta nova, con grandes dispositivos de vigilancia, non? Un pouco esta idea do panóptico Foucaultiano, unha estrutura de vigilancia sobre o territorio onde as vidas de todo o mundo sexan administradas por unha instancia relixiosa, non? Un pouco esta idea da cidade da Xerusalén terrestre, non? A cidade baixa da terra, onde é posible o cumplimento dun programa político relixioso, digamos, que representaría o espírito desa España nova, non? Aquí vemos outro caso. Estes deseños, hoxe en día, nos últimos anos, hai unha certa mirada, unha certa reivindicación estética destes dispositivos, non? A través dunha serie de traballos, de teses, de documentais, de exposicións, non? Nos últimos anos asistimos a un redescubrimento destas formas, non? Unha sorte de eloxo da súa belleza de lo descomunal, por citar un título dunha exposición, destas catedrales olvidadas ou catedrais do campo, non? A celebración da potencia estética destes dispositivos que a min tamén me interpelan, non se debería realizar, na miña opinión, sen ter en conta a súa historia ecolóxica e política, senón precisamente a partir dela. É dicir, creo que para entender correctamente estas formas, na súa potencia estética, é necesario poñelas no contexto das transformacións que están efectuando las mesmas, non? É aí onde realmente podemos entender a súa potencia arquitectónica, a súa capacidade de transformación da paisaxe que sen duda teñen, non? O que de algún modo diremos que todas estas estructuras o que consigan é formalizar a poética extractiva do réxime como pulsión tanática, como pulsión de morte. O que eu plantexo é que detrás destas formas de construcción e de intervención do paisaxe hai un desexo de morte que se fai arquitectura, vale? O franquismo fundamentalmente produce unha inversión en obra pública enorme, non? A especialización da economía española a nivel global, das grandes constructoras españolas como na construcción emerxe deste momento. Da guerra xorden os coñecementos e a capacidade de organización que o desenvolvementismo vai necesitar. Son precisamente os técnicos militares os que van a
construir acadar os coñecementos que despois poderase desenvolver. Hai unha trasvase continua entre enxeñería militar e enxeñería civil, sobre todo nos anos 50-60, perdón, 40-50, pero tamén na guerra nacen os exércitos de man de obra esclava procedentes do bando derrotado, cárceles, campos de concentración, pero tamén a masa de traballadores procedentes dos campos e cidades famentas, que son, digamos, o exército constructor que vai poder facer toda esta transformación constructiva. Os logros constructivos do primeiro franquismo son impensables sin estas milleiros de traballadores que en condicións de esclavitude ou semi-esclavitude por precios totalmente miserables en unhas condicións terribles, porque ao principio non tiñan nin maquinaria. Todas as grandes estas obras, como o túnel da Niraña no norte, que non foi nin utilizado, moitas destas grandes obras revelaronse ser un obxecto en si mesmo, é dicir, foron feitas polo feito de facelas en gran medida, alén da finalidade que supostamente servían, non? Pero sin estes, digamos, 2 décadas de práctica esclavitude dos traballadores que levantaron estas construccións serían impensables, non habería como pagalas se non fose no contexto, digamos, dunha dictadura, non? Destes esforzos constructivos nacen grandes empresas como o Arte Construccións, que está hoxe en día, digamos, son algunhas das grandes empresas do IBEX 35, teñen a súa orixe, a orixe do seu capital, ven deste momento, non? Eu o que plantexo é que o sufrimento que está detrás deste universo laboral está inscrito, de algún modo, nas propias formas que ali se desenvolven, non? A configuración descomunal das presas, dos encoros, dos pantanos, a estética exipcia ou babilónica dos frontispicios, dos relieves eráticos, no fondo que está falando todo o tempo é da disolución do humano no divino, no trascendente, da carne disolta na pedra, a vida que desaparece na morte, a persoa que desaparece no Estado. Este é un pouco o que sería o programa simbólico que organiza toda esta xeito de construcción. Pero, ademais, isto vai se dar dun xeito moi característico do franquismo dos anos 50-60, que é a combinación insólita e desbordante do tradicional e do moderno, da vanguarda e da tradición ou dun xeito de invocar a tradición en clave vanguardista, que se vai dar nos deseños primitivistas de moitas destas presas, pero tamén, digamos, na mesma poética do desenvolvementismo como unha poética maquínica, é dicir, como un modo de poñer en funcionamento a través da técnica moderna as esencias da nación. E as imaxes de Franco inaugurando os pantanos teñen sempre este momento máxico do botón. É o dedo de Franco que pulsa o botón que pon en marcha as grandes máquinas que van mover as augas e van a transformar en enerxía. Entón, no fondo, esa especie de deus ex máquina, o dedo de Dios, que toca un punto na creación e fai que a técnica comece. Probablemente os que mellores teñan expresado este complexo momento de combinación de máquina e tradición a través do corpo maquínico da dictadura sexan un grupo de pintores valencianos equipo Crónica, que van desenvolver unha serie de pinturas fascinantes. Tivemos varias destas na exposición Poéticas de la Democracia no Reina Sofía, e este é un cadro que se chama Las estructuras cambian, las esencias permanecen, no que vemos algúns personaxes, verdad, do barroco, da época imperial española e da pintura clásica operando nas salas de máquinas neste caso dunha centralita de información ou quizáis esa especie de máquinas ali tamén que teñen que ver coa xestión hidroeléctrica que van a aparecer unha e outra vez nas imaxes do nodo, ou aquí esa estética, digamos, da decoración moderna dos mármores, pero tamén a bella presencia policial, militar
desas esencias que están tamén vinculadas coa violencia política da dictadura, e probablemente o cadro máis fascinante neste sentido sexa el alambique, no que vemos a figura de Velázquez, de Felipe IV, nun complexo industrial do franquismo. Esta combinación das estéticas da España eterna e a transformación maquínica da modernidade industrial do desenvolvemento. Entón, por exemplo, no que é a estética dos pantanos, esta combinación do tradicional e do moderno vai se dar nas propias formalizacións. Porque, por un lado, os pantanos dende a metade dos anos 50 van a ser o lugar de expresión dunha xeración enteira de arquitectos e diseñadores que se van permitir facer propostas verdadeiramente provocadoras dunha modernidade radical para o momento, a nivel internacional. Aquí temos a central do EUME, que é un pouco que vai ser unha das pezas iniciais de Fenosa, ali vai ser, digamos, a orixe dunha fonte de riqueza prácticamente ilimitada, e ese é o mural de José María de Labra, que vai facer a partir, isto tamén é interesante, de materiais constructivos vinculados ao propio proceso de construcción da central, vai facer un mural moi singular, baseado nunha serie de cables tirados que sosteñen esta serie de placas. Claro, se un observa isto así, pois o que estaríamos ante un elemento bastante dunha abstracción bastante radical. Pero tamén podemos, o que eu plantexo é que estas formas tamén poden ser sometidas a leituras figurativas. Podemos asumir que efectivamente isto é a proposta abstracta, dunha serie de formas que se desenvolven polo espacio, ou tamén podemos nos preguntar polo significado figurativo que estas formas inscriben polo inconsciente figurativo da arte abstracta. Isto non é unha idea miña, hoxe en día hai moitos críticos da abstracción que plantexan que realmente eso que chamamos abstracción é a figuración a través de mecanismos de outro tipo, é dicir, que hai sempre a posibilidade de recuperar un sentido referencial detrás das construccións abstractas, en o caso de por exemplo, pintores e artistas como Tapies, eso é moi evidente. Neste caso, se asumimos a proposta de que hai un inconsciente figurativo detrás de toda forma abstracta, aquí poderíamos intentar interpelar isto como unha sorte de mapa enerxético dos fluidos hidroeléctricos do franquismo. Poderíamos asumir que hai algo nesas detencións que conecta perfectamente a idea do fluxo do río coa detención do encoro. Hai algo de pantanización tamén detrás deste mapa de ríos e de enerxías que se conectan. Hai algo que ten que ver coa figuración dos fluxos enerxéticos do que se chamou xa na época electrofranquismo. Este é un caso un pouco desafiante, pero noutros exemplos, digamos, esa combinación entre formalismo e figuración é máis evidente. Probablemente o gran artista do que falarei máis a continuación do electrofranquismo sexa Joaquín Vaquero Turcios. O neto son 3 xeracións de constructores de pantanos. Xa o avó Turcios foi o primeiro en invertir en enerxía hidroeléctrica no contexto español. O pai, Joaquín Vaquero Palacios, foi un gran constructor de centrais hidroeléctricas en todo o franquismo, e xa o fillo Turcios foi o que elaborou todo isto xa non só como diseñador, senón tamén como monumentalizador. Entón poderíamos facer así un pouco provocadoramente, o pai, o avó foi non capitalista, o fillo foi arquitecto e o neto foi artista. Nunha especie de historia política tamén da arquitectura, esa conexión entre elites e produción de formas, e propiedade do capital. Neste caso temos aí uns fíos de enerxía, unha serie de rectas que ben nos poden recordar as gráficas de inversión. Ao outro lado, sin embargo, temos unha serie de
non, de figuras que non foron construídas na súa época, non? Isto é o primeiro proxecto da central, quero recordar que é do ano 57, pero isto é da reconstrucción do 2003, cando se pintaron unha serie de rostros que no momento foron censurados, non? O proxecto era de incluir as figuras de Picasso, de Sigmund Freud, de Planck e de Albert Einstein nesta especie de metopas da central hidroeléctrica, o que no momento foi hasta exagerado. Entón, non lle deixaron facer eso, deixaronlle facer todo o demais, digamos, non pasou de ser, digamos, a butada dun artista totalmente instalado no sistema do réxime, gracias ao que puido facer pezas dunha beleza, dunha complexidade fascinante, xogando con elementos non das vanguardas rusas, os tipos con elementos futuristas, con elementos constructivistas de todo tipo. Hai toda unha xeración, como digo, de creadores de artistas de centrais que están aínda por estudar, de obras feitas e proxectos de obras non realizados, de grandes murais, un pouco tamén na estela mexicana, que intentaban, digamos, facer unha especie de pedagogía do capital eléctrico, o que nos fala tamén da vontade de construción dun programa iconográfico por parte dos desenvolvedores destas centrais, non? Un capital que se quere explicar e que o fai, digamos, en relación co Estado, pero máis aló do Estado, non? E iso creo que é moi importante, porque normalmente tendemos a pensar que a arte do franquismo é esa arte ideolóxica que o Estado produce, pero temos toda esta outra dimensión feita polo capital corporativo, polo Estado corporativo, nunha clave de modernidade radical que ten tamén que ser entendida ao mesmo tempo. Como digo, entón, non esa é a dimensión moderna, pero ao mesmo tempo, e esta é a dimensión que hoxe en día se está reivindicando, pero ao mesmo tempo, estas mesmas centrais están activando outro programa que non é tan doado de vender en termos estéticos, non? Un programa máis propiamente nacional católico, no que os pantanos, digamos, convírtense nunha sorte de alegorías da España de Franco. Esta é a presa de Alcántara, non? Feita tamén polo propio Turcios Palacios, non? No que o emblema da orden de caballería de Alcántara é convertido no rosetón central da presa, non? Entón, por un lado, temos, sí, os dispositivos futuristas e, por outro lado, temos, non, os elementos alegóricos tradicionais propios do réxime. Este é o poboado de colonización construído alrededor do plan de Badajoz, o poboado Hernán Cortés, non? O que se lle dá o nome dun conquistador, porque o que están facendo estes enxeneiros, este desenvolvemento, é unha nova colonización, non? Dunha España supostamente baleira, non? Dunha especie de América interior que ten que ser conquistada e refundada, non? Entón, os discursos históricos da Reconquista ou da conquista de América son proxectados sobre as operacións que o desenvolvementismo está ofrecendo nos anos 50 e 60. No contexto, en cada lugar, isto vai adoptar unha poética diferente, non? Esta é a central eléctrica do Tambre. Entón, serán as formas do románico galego as que se poñan en funcionamento no contexto, non? Como facer as novas igrexas dun novo románico, dun electrorománico, non? Entón, en cada lugar, cada pantano ten a súa propia poética, podemos dicir. Están moi vinculados, non, tamén con un relato católico, non? Neste caso é o pantano do Cenajo, onde a morte de tantos obreiros, non? No Cenajo morreron moitos obreiros, digamos, que viñan como prisioneiros de campos de traballo, que facían unha reducción de condenas a través do traballo nas obras públicas. Morreron moitísimos delas sen ningún problema. O problema é que, despois dos obreiros voluntarios, os que cobraban un salario, morreron tamén, caeron de aí arriba, tres deles, morreron tres, caeron máis. Entón, tal escándalo foi que tiveron que construir unha cruz de los caídos, os obreiros mortos, non? Combinando deste xeito as formas que o franquismo producía para a memorialización da guerra civil coas formas
coa memorialización dos mortos, non? Do desenvolvemento, non? Isto creo que é tamén interesante. A combinación de morte, guerra civil, franquismo, monumentos e pantanos é bastante sistemática. Un caso moi evidente é a pirámide do Porto del Escudo en Burgos, la pirámide a los italianos. Esa M que vedes é a M de Mussolini e a M de Morituri, non? Este foi un osario onde estaban, digamos, enterrados os mortos das tropas dos exércitos italianos que combatiron nesta zona durante a Guerra Civil e foi construído como un gran osario. Ao mesmo tempo que se facía ese osario, facíase o pantano do Ebro. E os mesmos traballadores esclavos que estaban facendo unha cousa estaban facendo a outra, non? Dese modo, a memoria, non, da fascista da Guerra Civil combínase cos primeiros proxectos de desenvolvemento. Este cruce vaise sublimar sempre nun discurso relixioso, non? O que están facendo estes enxeñeiros, estes constructores, é unha obra de apostolado, non? El apostolado para a súa realización. Isto non o digo eu, son eles mesmos os que o din no nodo, na prensa, pero tamén nas placas dos propios pantanos, non? Como digo, cada pantano ten a súa propia poética, os seus propios símbolos, a súa propia concreta activación de historia, pero ao mesmo tempo todos eles participan dun discurso que sería a idea da resurrección de España, non? A resurrección tecnonacional do país a través destas obras públicas. A idea, o franquismo, como xa digo, viviu a guerra dende a súa perspectiva como unha resurrección de España, nunha proba, unha morte e resurrección, verdad? Igual que Cristo morre e resucita, non? España ten que morrer a través do trauma da guerra para resucitar, pero, digamos, non resucita como humano. Cristo resucita xa como natureza sagrada. Do mesmo xeito, a natureza terrena do país vai resucitar no interior dos dispositivos tecnolóxicos do capitalismo desarrollista. E isto vai aparecer unha e outra vez, non? nas distintas placas, non? A idea da paz fecunda de Franco, a idea, digamos, de que o pantano é unha especie de metáfora do traballo do franquismo que foi capaz de canalizar as enerxías turbulentas, non, do pobo español para encamiñalas a un proxecto nacional de unidade, do mesmo xeito que os enxeneiros son capaz de conducir as augas turbulentas dos ríos de cara á produción dunha enerxía eléctrica, non? E isto aparece unha e outra vez, non? Este embalse dominou as aguas turbulentas del Segura, que por certo era zona republicana, para que fecundaran unas tierras onde antes reinaba a desolación, non? Entón, xúntase como esa memoria do universo republicano coa memoria do subdesenvolvemento, non? E isto vai ser continuo, non? Non unha asociación casual, obviamente, non? E a idea do renacemento español, que tamén é moi importante, non? A idea de que España ten que renacer, ten que resucitar, non? E isto, digamos, a idea do desenvolvemento como un camiño cara el progreso e la verdad, non? E a función de proba, de morte e resurrección que a guerra ten. Todo isto vai coagular nun cadro maravilloso que agora temos na nova presentación da colección permanente do Reina Sofía, que se chama Alba de Resurrección, que é pintado polo propio Vaquero Turcio, é dicir, o propio Vaquero no ano 56, no que estaba pintando a Freud, a Einstein e a Picasso na central que estaba facendo o seu pai, estaba pintando este outro cadro no que vemos o sepulcro baleiro de Cristo, do Cristo resucitado, non? E é moi interesante porque se vos dades conta, os volúmenes do sepulcro de Cristo se confunden coas formas dun extraño paisaxe, é unha especie de canteira, casi o cauce dun río, como un pantano en construcción, non? Entón, Turcio está representando o renacemento da resurrección de Cristo a través das formas paisaxísticas do electrofranquismo que está construindo pantanos, el mesmo e o seu pai, non? Esa é unha prova, digamos, determinante desa ecuación, non? Pero ao mesmo tempo, ese discurso da resurrección e da reconstrucción non só está operando no ámbito, digamos, do desenvolvemento, senón tamén na arquitectura memorial
do réxime, na arquitectura máis propiamente ideolóxica do franquismo. Hai unha convivencia dos discursos arquitectónicos na parte de desenvolvemento económico e na parte memorial do réxime, non? E a metáfora fundamental é a reconstrucción como resurrección. A idea da reconstrucción é un leitmotiv na Europa de posguerra, non un caso só español, é dicir, tamén isto é importante dicilo, eu non creo que nada desto sea especificamente privativo, non creo que poderemos atopar consonancias e resonancias moi fortes noutros contextos europeos e globais, e despois vamos falar un momentiño tamén de Egipto, pero digamos que a idea de resurrección, de reconstrucción, que, por exemplo, na Alemania dos anos 40, finais dos 40-50 é central, non todo ten que ver con reconstrucción, vémolo tamén no cine. No caso español é reconstrucción como resurrección. E isto é moi importante, porque nesa idea de resurrección hai un cambio da materia, hai un cambio de trascendencia. E iso vaise ver nun elemento clave que é o Alcázar de Toledo, que tamén outra destas cidades fortalezas das que falábamos antes, que foi un dos símbolos da guerra, quedou destruído despois da guerra, e o primeiro proxecto foi conservalo en ruínas, non? A primeira idea era monumentalizar as ruínas para transformalo nunha sorte de templo, non, dos horrores da guerra. E esta era un pouco como ia quedar, unha especie de figurat, non, da ferida da guerra. Que pasa? Que despois, enseguida, o franquismo di non, o que temos que facer realmente é reconstruílo, borrar a ferida da guerra e darlle unha forma non eterna. E é o que acaban de facer. Pero, a cambio deso, hai un pequeno monumento na entrada, que é o que estades vendo, de Juan de Ábalos é o gran escultor del Valle de los Caídos, non? No que se vai a nomear esa poética da reconstrucción como resurrección. No centro do Alcázar hai unha fosa común, na que están enterrados algúns dos mortos na defensa do Alcázar, pero tamén varios dos republicanos e das mulleres dos republicanos secuestradas e desaparecidas no propio asedio, fusiladas moi probablemente. Hai a tumba do xeneral Moscardó. Entón, desa especie de morte que está nos cimentos do novo Alcázar, vai ser, digamos, vai estar na base da que sae esa especie de escultura de muller victoriosa, que a victoria, detrás dela están as dúas columnas de Hércules, verdad, que é o símbolo do plus ultra, do descubrimento, colonización de América, unha serie de figuras con estética grecolatina, e na base, aquí vemos un pedazo do muro originario do Alcázar cos impactos da bala, non? Son as balas, os proxectis, non? Da ferida da guerra. Hai esa especie de forma ectoplasmática, esa sorte de fantasma que vai resucitar na forma non acerada, perfecta, desa victoria, non? Entón, desa ferida hai unha sorte de transformación, resurrección. Si vemos o conxunto dende arriba, descubrimos algo bastante máis interesante, que é unha águila imperial, a águila de San Juan, tamén o símbolo, concretamente, tal como está figurado, é unha águia nazi, non? Entón, se vemos desde abaixo, aparentemente é un espacio memorial. Se vemos desde arriba, desde a perspectiva de Dios, non? O que aparece é un relato moito máis complexo sobre esa memoria. Esa especie de perspectiva de Dios está detrás de moitas das obras que o franquismo construe, están xeradas para ser vistas dende o aire, non? Como é a propia Cruz dos Caídos, tal e como é representado por outro artista clave desta poética como é Salvador Dalí na súa segunda fase. Isto vai, digamos, esta combinación entre memorialismo, necropolítica e desenvolvemento é sistemática. Abonda con ver a xornada de inauguración da Cruz do Castro en Vigo, por Franco, na mesma xornada na que se inaugura a Citroën e o Porto Marítimo, non? Entón, eses tres dispositivos, a memoria da guerra, non? A industria, as comunicacións están totalmente unidos nun mesmo relato. Tamén hai que dicir que no Monte de Castro foi un lugar de matanzas na guerra civil, entón son sobre a morte extraese a enerxía para a memorialización que borra esa mesma morte e a transforma en enerxía de transformación económica e enerxía de capital, non? Todo isto tamén ten que ver coa construcción de toda unha memorialización de grandes monumentalidades fascistas, cristos fascistas, ou colosos ibéricos, de algún modo a
construción dun altar, non, a esa enerxía descomunal que xorde da morte como promesa de resurrección económica do país. E é isto un pouco tamén o que está figurando, non, estes pantanos. En 1972, non sei se coñecedes este corto documental, pero é probablemente do mellor que se fixo na época. La Cabina, non sei, alguén viu esta maravilla, non? É o Kafka español, é a historia dun home que é atrapado por unha cabina e non pode sair dela, non? Media hora, está en YouTube, e de verdade é unha maravilla, non é unha ansiedade. É un home que un día metes en unha cabina de, bueno, que o mellor vos nin usáchedes, claro. Claro. Sí, ¿no? ¿Hay alguien aquí nesta sala que teña usado unha cabina de teléfonos? Sí, bueno. Sí. Claro. Pois eso é moi interesante, porque precisamente despois destas cabinas xerouse tal sensación de claustrofobia despois desta película que tiveron que facer as cabinas abertas. Tamén eran moito máis baratas de facer, pero inicialmente as cabinas eran pechadas para que? Para evitar que as conversas se escoitasen e para protexerse tamén, obviamente, das inclemencias do tempo, non? Entón, nesta película que utilizamos non tamén como imaxe icónica nesta exposición, hai un momento, non vou facer un pouco de spoiler, pero a ver se son capaz de facelo dun xeito elegante, vale? Hai un momento no que iremos a un pantano, vale? Iremos a un pantano que é a presa de Valdeávila, vemos aí as cabinas no pantano, e é moi interesante, porque ese pantano acaba sendo un pouco, bueno, un lugar onde hai cabinas, vale? Pero deixémolo aí, simplemente, non, porque é unha película maravillosa. Media hora, verdad? En canto saias de aquí, por favor, ir a vela, que iso vale máis que todo o que eu poida dicir. Pero é a presa que sucede isto non é unha presa calquera, é a presa de Aldeávila, onde tamén hai unha inversión moi forte arquitectónica, e estas presas están todas figurando ao mesmo tempo que se está construindo el Valle de los Caídos, non? E el Valle de los Caídos é un pouco inconsciente político das presas do franquismo, do mesmo xeito que as presas, como veremos agora, son o inconsciente político del Valle de los Caídos. Isto parece unha idea pouco intuitiva, pero só desde esa perspectiva podemos entender toda a inversión simbólica que hai nestes dispositivos, non? Aquí de novo vemos esa mesma idea de utilizar os materiales de refugallo, os materiales desfeitos da propia construción da presa como parte dunha serie de esculturas, non? As formas claramente prehistóricas, non? Talayots, menires, non? Esta especie de retrofuturismo do franquismo desenvolvementista. E esta idea de que hai unha morte detrás destas construcións non a digo, son os propios arquitectos, os propios diseñadores e os propios artistas os que de algún modo están especulando con isto e nos poucos textos de poética que eles escriben eso aparece, non? Está dicindo el afán de conquista de outros espacios serán nuevas órbitas de nuevos e enormes osarios, non? Estes artistas imaginan o seu traballo como un traballo cunha forma moi profunda de morte que les están inscribindo na paisaxe. 1977, Schönberg, que foi un fotógrafo clave na transición, un fotógrafo experimental, fai esta imaxe sobre a historia española na que, de algún modo, está expresando isto que acabamos de dicir, que do mesmo xeito que detrás dos pantanos do franquismo está as formas memoriais, non? Do réxime, el Valle de los Caídos como inconsciente arquitectónico dos pantanos, detrás do Valle de los Caídos está a idea dun pantano de morte, non? Nesta imaxe, nesta fotomontaxe, a cruz tería caído como se fose o tapón, verdad? En canto quita esa cruz, todo o sangue acumulado en el Valle de los Caídos vai rebordar, non? Amenazando con inundar el país con unha sorte de caudal, sen fin, un río de morte, o río de morte da guerra, vaise desenvolver. Claro, unha imaxe da transición, Franco acaba de morrer, Franco está aí enterrado, non? Entón a idea é que o día que liberemos toda a morte non resolta, todo o duelo non resolto que o franquismo como cultura e el Valle como escultura ten metido dentro, ten reprimido, ese día poderemos ser libres, non? Ou dito de outro xeito, que a democracia ten que ver con resolver un duelo non resolto que foi o da guerra, cuxa non resolución, cuxa represión o franquismo utilizou para poder conseguir a enerxía para o desenvolvemento. É dicir, a enerxía colectiva
que puido facer o desenvolvemento a través da propia explotación ten como base a represión do trauma da guerra. Esa sería un pouco a idea, non? Claro, estou facendo unha leitura, obviamente, psicoanalítica da arquitectura, pero porque creo que a arquitectura, sobre todo este tipo de arquitectura, está xogando claramente con enerxías colectivas moi profundas, é o que explica as súas formas, é o que explica a posibilidade da súa construcción, non? É dicir, porque hai que extraer moitísima enerxía, moitísima vida para poder facer obras deste tamaño, non? Que transforman montañas enteiras, valles enteiros, non? Entón, vou no ler, que aquí eu teño mellor escrito, non? Si en democracia os cauces dos mesmos ríos que o franquismo electrificara teñen que soster novas represas, é dicir, porque isto é interesante, despois da morte de Franco, o modelo de desenvolvemento hidroeléctrico non vai cambiar, son os mesmos ríos con novas represas, con mesmos encoros hasta día de hoxe, non? Hoxe en día a enxeñería eléctrica está, digamos, permitindo facer microencoros, non? Entón a idea é que os mesmos cauces van soportar máis e máis encoros, non? Do mesmo modo, fronte ao proxecto de Schomburg, que diría, non, que falaba da liberación do trauma, non? Sin embargo, o que vai pasar é o contrario, non? Do mesmo modo, a enerxía psíquica do trauma da guerra, dese luto non resolto, vaise conter de novo a través de estrategias simbólicas que teñen como horizonte a incorporación europea. Neste contexto, os anos 70 e 80, os povos de colonización, as universidades laborais, estas estructuras que vimos que o franquismo xenerara, vanse a abandoar, non? Os povos cos hilos, estes povos vanse a abandoar, non? E, mentres tanto, os mesmos constructores dos pantanos van ser quen fagan os monumentos clave da transición. E isto é moi interesante. O propio Turcios vai ser o configurador de varios monumentos clave do período da transición. Vamos ver dous delas, non? O templo de Devot, non sei se tedes estado en Madrid, no templo de Devot, non? É un templo egipcio que hai no corazón de Madrid. Hai un templo egipcio, aquí o vedes, non? No corazón de Madrid, a 3 minutos da praza de España, hai un templo egipcio. Alguén o ten visitado? Sí? E nunca vos chamou a atención que fai un templo egipcio no corazón de Madrid. A historia é interesante, é dicir, nos anos 60, primeiros 60, vaise construir en Egipto a gran presa, a presa de Asuán, que é unha presa fundamental que o goberno de Nasser vai construir para o proxecto de desenvolver o país. Esta presa é unha presa descomunal que anega moitísimas zonas, asolaga poboados enteiros e tamén amenaza con destruir unha parte importante do patrimonio arqueolóxico egipcio, entre eles o templo de Abu Simbel, deses famosos colosos que o propio vaquero Turcios está representando nesa represa que vimos antes. Para evitar isto, a UNESCO vai facer unha misión internacional na que arqueólogos de todo o mundo e técnicos van desmontar os templos peza por peza para reconstruílos. O templo de Abu Simbel vai ser reconstruído moitísimos kilómetros ao norte de onde se fixo, que hoxe en día é posible visitalo. E a cambio vai pagar ou vai recompensar os grupos que participan, os países que participan con patrimonio arqueolóxico. E a España vai lle dar o templo de Devot a cambio da súa participación. Dende a perspectiva internacional, isto é un éxito do franquismo, porque é a primeira misión cultural da UNESCO na que España participa, non? Entón, isto era importante, porque era unha normalización do Estado a nivel internacional. Digamos, España figuraba no consorcio das nacións modernas implicadas en proxectos de desenvolvemento económico e cultural no chamado Terceiro Mundo. Entón, España deixaba de ser un país do chamado Terceiro Mundo para pasar a ser unha potencia capaz de axudar ao desenvolvemento de outras potencias. E sinala un momento moi importante de internacionalización das empresas españolas precisamente no sector das construción e da obra pública, non? A partir dos anos 70 isto vai ir cada vez a máis, nos anos 80 no mundo árabe e en América Latina, non? Pero o interesante para o meu argumento é preguntarse que fai un templo egipcio no corazón de Madrid, non? Porque non está en un lugar calquera, está construído en riba del cuartel de la montaña. El cuartel de la montaña, o cuartel tamén chamado cuartel de Príncipe Pío, foi
un dispositivo militar central no contexto de Madrid e tamén un lugar de memoria da Guerra Civil. O comezo do golpe de Estado, os sindicatos madrileños e unha parte milicianos e unha parte incluso da Guardia de Asalto participaron do asalto do cuartel defendido por militares franquistas nunha batalla épica na que, digamos, o pobo de Madrid, así foi contado polo bando republicano, o pobo de Madrid conseguiu triunfar sobre os militares franquistas, non? Dende a perspectiva franquista foi o contrario. Aquí vemos dúas publicacións de posguerra, non? Que narran, digamos, a resistencia valerosa, non? Do franquismo, dos franquistas no cuartel e dos soldados. Despois, durante o sitio de Madrid, parte da fronte de guerra. Aquí vemos unha imaxe republicana, non? Esta é a perspectiva republicana do asalto do cuartel. Despois da Guerra Civil quedou así, como un lugar en ruínas, e era, digamos, un elemento ambiguo, porque se por un lado podía ser interpretado como el Alcázar de Toledo, como un símbolo da resistencia heroica franquista, non deixaba de ser tamén a memoria do triunfo popular da capacidade de Madrid de resistir, da poboación madrileña de resistir o golpe de Estado. Entón, convertiuse nunha sorte de zona complexa de memoria e estivo abandonado en ruínas hasta casi os anos 70, finais dos anos 60, cando se tiran estas ruínas e non saben que facer con ese espacio durante moito tempo. Entón, o que van facer é un parque no que as ruínas do cuartel desaparecen para reconstruirse como templo exipcio, non? E esta especie de salto no Baleiro, este salto, digamos, cara á internacionalización, é moi interesante, porque hai un borrado radical da historia traumática e hai a proposta, non, imaginaria dunhas formas internacionais que ao mesmo tempo vinculan esa especie de pasado continuo, pasado recente, reprimido con un imaginario antigo, non, remoto, os exipcios en Madrid, non? Unha sorte de... Pero aínda máis elocuentemente, ao redor do templo vaise construir unha sorte de estanco que nos remite ás augas do Nilo, non, represadas, non? Entón, un templo salvado da construción dun pantano é posto no lugar dun memorial cunha forma pantanosa, e ao lado dese mesmo templo, un constructor de pantanos españois, como Vaqueiro Turcios, vai facer ese monumento que podedes ver aquí, que agora vamos ver, os defensores del cuartel de la montaña, non? Entón, este é un monumento de Turcios, constructor de pantanos, cun templo exipcio, salvado da construción dun pantano, cunha forma que nos recorda un pantano. O templo foi construído no ano 70, aquí hai unha placa, que agora vamos ver, e no ano 72 vaise poñer este monumento, e se inaugura todo o 20 de xullo, que é a data, o templo se inaugura, o templo exipcio se inaugura o 20 de xullo, que é a data da defensa, do ataque-defensa do cuartel da montaña, non? Vale, esta é a placa originaria e este é o monumento de Turcios. É moi interesante, porque se vos dades conta, temos un pouco a mesma estética de Ábalos, non? En Toledo, coa especie do muro, coas feridas, pero aquí non hai feridas. E o cadáver do defensor non está detrás do parapeto como debería, senón diante. Hai unha especie de inversión simbólica moi interesante, un corpo fragmentario, non? Cunha resonancia griega, non? Parece aí un espartano, non? Ten aí todo un elemento. Pois, ao mesmo tempo que Turcios fai isto, encárganlle a seguinte obra monumental, que é... por certo, o Templo de Voz a partir dese momento vai ter todo tipo de activacións. Isto pareceume maravilloso. Xa co goberno socialista, Tierno Galván, 1983, creo recordar, é o túnel de IBM, non? É o comenzo da informática. Entón, unha especie de túnel do tempo, non? Os exipcios, os ordenadores sobre o cuartel de la montaña de Madrid, non? Esta especie de, superposición que isto xa, digamos, podemos chamar propiamente posmoderna, non? Aquí isto creo que é o comezo da posmodernidade en España. Vale, o último dispositivo memorial que veremos, estou xa, digamos, conducíndome cara ao remate da conversa. O último dispositivo memorial que veremos en detalle, non sei como estamos de tempo. Estamos ben, sí.
Vale, 1977, xa morto Franco, estamos en plena transición, acaban de celebrarse as primeiras eleccións, aínda non temos constitución. Neste contexto vaise reformular un espacio clave no contexto de Madrid, e tamén con proxección nacional, como é a Praza de Colón, non? Entón, vemos aquí os Vaquero Turcios, digamos, os exipcios estaban en Vaquero Turcios moito tempo antes de que chegasen a Madrid, non? Aí esta cita de Turcios que me parece importante. A propósito dos pantanos, el fala, son como tumbas de faraones conservadas en las profundidades das pirámides, non? Iso é realmente o que el ten na cabeza. Nos anos 30, ele coa familia xa estivera en Chichen Itza, na Ribeira Maya, e de algún modo, non, observando esas estruturas, eses logógrafos que el incorpora como formas exentas as súas centrais, non? Como os glifos da escritura maya son incorporados como forma exenta, libre de significado, como palabra que nada significa, forma que nada significa, non? Na operación das súas centrais. Pero tamén vimos esta dimensión prehistórica dos talayots, non? Os talayots son estes menires típicos das Baleares, non? Dunha roca horizontal sobre unha vertical, non? Dos menires prehistóricos. E isto é o Vaquero Turcios cun cuadro do ano 75, a morte de Franco, Laoconte, que non teño tempo de entrar na parte simbólica, pero fixadevos na composición do espacio, non? Porque isto é o que vai reaparecer no gran monumento de Vaquero Turcios en la Plaza de Colón, 1977, monumento a los descubrimientos, non? Se vos dades conta, a disposición das pezas é exactamente a mesma do Templo de Devoz, non? É o que fai unha especie de monumento a partir, non, da estructura de pantano, dos seus pantanos, pero tamén do templo exipcio, e se vos dades conta, hasta incorpora o propio estanque. O estanque pantanoso, non, esa cita memorial, ese estanque da memoria, non, reaparece, que tamén estaba, bueno, xa nos propios pantanos, hai pantanos que teñen monumentos de pantanos, como é o pantano isto de Belesar, en Ribeira Sacra hai un pequeno pantaniño que é un monumento do pantano que se di a si mesmo, onde está a placa ideolóxica do réxime, e toda esta, digamos, tradición conflúe no monumento dos descubrimentos, que ten claramente unha dimensión simbólica moi forte. Están escritos os nomes dos descubridores, dos conquistadores nas pedras do mesmo xeito que os nomes dos caídos están escritos nas igrexas do franquismo. Cristóbal Colón, bueno, hai todo un traballo de elaboración moi forte, non? E todo isto, por suposto, é un alegato en favor da conquista, non? Como gran xesta civilizadora nun momento no que precisamente o capital vinculado a esta obra pública comeza a invertir en América Latina, aproveitando a normalización das relacións da monarquía constitucional cos países, porque este monumento inaugurado por Juan Carlos I, coa presencia dos alcaldes das principais capitais latinoamericanas, e no Día da Hispanidade de 1977 o embaixador de México vai normalizar as relacións. Sabes que México foi o único país que nunca recoñeceu o franquismo, sempre se mantivo leal á Segunda República, e no ano 77 recoñece, digamos, a normalización das relacións con España, precisamente no entorno dese dispositivo que consiste en unha especie de altar, non, da transición. Moi rapidamente direi que esta monumentalización hidropoética vaise manter na transición. Ás veces para ver os programas iconográficos, en vez de velos nas obras, digamos, que os construen, é moito mellor velos nas réplicas, non? As malas obras son aquelas que son capaces de expresar de un modo máis paisano, máis transparente, máis evidente, non? Digamos, o que nesas outras obras está enmascarado a través da sofisticación formal. Pontevedra é a única cidade que eu saiba de toda España que ten dous monumentos á Constitución de 1978, en vez de ter ten dous, non? Un deles é como en plan un menhir, cun libro, claro e evidente, non? Pero o outro intenta elaborar un pouco máis, e claramente na onda turciana, non? Que é, de novo, non o estanque pantanoso, non é a mole monolítica cos fluxos enerxéticos, non? Con eses fluxos que ademais son como lanzas, non? Isto non é unha metáfora, porque tamén
claro, un monumento á Constitución, que significa isto? Non? Como que a Constitución é algo que está flotando no aire, o sea, que tipo de pedra é esa capaz de ser levantada por que técnica, sobre que sostida sobre que augas, non? Pero, bueno, esas lanzas están tamén citando unha obra de Vaquero Turcios no novo Museo del Exército, que, digamos, é a clausura, isto é no Alcázar de Toledo, é a reforma que fai Zapatero coa lei de memoria, e é, digamos, a clausura final da historia española cunha porta de pantano na que ele está citando el cuadro de las lanzas de Velázquez, ¿no? Concluo basicamente dicindo, non, que fronte a todas esas formas que o que están facendo é prolongar a herida extractiva, hai que preguntarse polos dispositivos memoriais que poderían hoxe invertilas, traballando na dirección dunha curación formal do medio ambiente, da violencia que o funde o atravesa, non? Os vínculos entre obra pública, desposesión e monumentalidade serviron para legitimar en democracia as mesmas prácticas constructivas ou destructivas do franquismo, pero esta vez ao servicio do capital financiero e outros ciclos crediticios. Los valles de los caídos del siglo XXI teñen forma de ciudad de la cultura, ¿no? De templos de las artes y las ciencias, de centros de creación de las artes, de aeroportos e de hospitais, non? Son as formas da burbulla, a burbulla inmobiliaria, a burbulla crediticia, non? As burbullas construídas en edificio, en Valencia, non? A nosa querida cidade da cultura, son grandes, non? Estruturas monumentais que tamén teñen a súa formalización, a que non vamos a entrar agora, e xa, digamos, nun peche así fantástico, digamos, na arquitectura contemporánea, non, a plusvalía estética, as formas destes expositivos son os que legitiman, pero ao mesmo tempo simbolizan a devastación de recursos que é necesaria para poderlas construir, non? Porque non é que o Estado se endebede para construir estas cidades da cultura, senón que as construe para poderse endebedar. A salud, non? A saúde e a cultura son hoxe os novos ánxeles, as novas deidades do progreso, e estes son como altares arquitectónicos que se lles fan, non templos para eses novos deuses, non? E xa nun momento impresionante, digamos, estas estruturas que son contenedores sin función, finalmente, despois de toda unha crise de 12 anos, acabaron atopando o seu verdadeiro lugar, a súa verdadeira función, non? Bueno, aquí había, en fin, todo o dispositivo da cidade da xusticia, non? En Madrid, este proxecto, o único que se construiu foi eso, non? E xus non por casualidade que o gran hospital Isabel Zendal foi construído ali, e estes templos hoxe en día se convertiron nos grandes vacunódromos, non? Durante a pandemia de COVID, non? Estes lugares baleiros son onde as masas, non? De enfermos, de cidadáns desaparecidos acudimos, non? A vacinarnos, e vamos, creo que podríamos resumir o século que ven con esta fantástica imaxe, non? Da cidade da cultura transformada nunha especie de centro hospitalario fantasmal. Pero, bueno, deixámolo aquí, e con moito gusto escoitarei as vosas preguntas, comentarios, ideas, non sexades tímidas, non? De verdade, como estou desexando escoitarvos. Gracias. Entonces, cuando yo tenía 10, 12 años, me explicaba pues, todas sus vivencias, siempre me decía que me tenía que fijar en las cosas porque tenían más significado de lo que parecía en un principio. Y de hecho me acuerdo un fin de semana que me llevó donde fue la batalla del Ebro y me llevó a Corbera, donde hay una iglesia que fue bombardeada, y me decía, ¿y esto qué te parece? ¿Y qué crees que significa? Eso por un lado. Y luego, por otro lado, de la charla que nos has hecho, yo me quedo con como que vamos a ser posibles personas que vamos a intervenir en ese paisaje, y que ese hecho tenemos que fijarnos y hacer como todo casi de historiadores antes de proponer nada,
Sí. Bueno, pois moitas gracias. Sí, estaría moi de acordo un pouco a fábula de Monteneme, non, porque é un pouco unha fábula, e que se non somos conscientes non da historia que funda os espacios, temos o risco de queimarnos con esa historia. É dicir, esa historia non si é un baleiro, é un oco, pero tamén son unhas formas residuais que están vivas no presente e que poden, digamos, poden ter unha consecuencia. Entón, xa non é simplemente o feito de facernos cargo dunhas experiencias, senón de poder facer realmente esas formas históricas habitables dun xeito sostenible, cun xeito que se poida de algún modo proxectar cara a un futuro onde a vida sexa posible, non? Pasa por facerse cargo da historia desa paisaxe, de como foi concebida, como foi construída. E claro que temos que ser historiadores, pero temos que ser historiadores sempre, porque, como ben dís, ser historiador significa falar cos avós, significa falar cos que nos anteceden, digamos, para poder sernos e non vivir como estes instagramers, non, divididos entre a nosa forma fantasmal e a nosa forma histórica. O sea, o noso corpo é unha forma histórica, igual que a paisaxe. Se non queremos estar divididos respecto dela e disolvernos non nos residuos tóxicos dunha historia traumática, témonos que facer cargo desa historia, porque facernos cargo desa historia é o único modo de xuntar a nosa imaxe e o noso corpo, por dicilo así. E encántame saber que as arquitectas do futuro tedes eso claro. Bueno, paisaxistas, perfecto. Sí. Sí, pois encántame saber que as paisaxistas do presente e futuro tedes eso xa claro. Sí. Sí. Exacto. Bueno, yo creo que lo que acabas de decir efectivamente tiene mucha razón, porque nosotros en clases insistimos mucho en el edad de que el paisaje puede recibir muchas lecturas, incluso en las horas de arte se dan escuchado un montón de veces, ¿no? Que reciben muchos significados. Pero es que el paisaje es como un palimpsesto, está formado de muchas capas históricas, de muchos símbolos y de una construcción de la que a veces no somos conscientes, y por eso puede caer en esa frivolidad que tú mostrabas muy bien en ese cartel, ¿no? De esa Instagramer mostrándose frente a esa mina de la mina de wolframio. Por lo tanto, a mí me gusta mucho que hayas hablado además de la transición, porque si a nosotros ya nos queda lejos, a ellos ya les queda muchísimo, es cosa de sus abuelos y sin embargo vivimos todavía en ese paisaje y muchas veces acudimos a ese paisaje y no somos conscientes de lo que estamos viendo. Y es tan importante tomar esa conciencia y después asumirla para ver cómo se puede, como decías tú, bueno, o sanar o resignificar o lo que se quiera, pero hay que intervenir, ¿no? en ese ámbito. Por lo tanto, esto que es tan reciente, porque fue antes de ayer, realmente estamos hablando de antes de ayer, y está presente de formas muy variadas y muy cercanas, y creo que es un conocimiento muy necesario. Creo que, sobre todo en nuestra generación, está muy desconectada de lo que es el lazo entre la historia y el lugar que, o sea, el lugar al que acudimos. Porque yo ahora haciendo el trabajo del Montenegro, yo sabía que era una antigua mina, porque cuando estuve allí, pues fui con una persona que le gusta mucho esos temas y demás, entonces me estuve explicando y tal, pero hasta que no estuve indagando ahora y buscando información relacionada con la minería, con la mujer minera y demás, pues realmente no me situé en lo que es la historia de ese lugar, que para mí es una mina con una historia nazi y demás, pero no todo lo demás que también forma parte de la historia de ese lugar, que hace que ese lugar pues tenga ese carácter pues que lo define. Entonces también en el trabajo pues busqué información sobre lo de los influencers, que sí que fue un boom, y nosotros que estamos en el Instagram pues también lo vivimos y que a mí ya en el momento en el que vi que gente se metía en esos lagos sabiendo que es una mina, porque tú si vas ahí pues por lo menos en algún sitio tienes que leer que es una antigua mina, y tú si piensas pues en una mina se extraen minerales, hay minerales tóxicos y que pueden causar reacciones y demás, y igualmente la gente no es capaz de enlazar ni de leer para poder sacar sus propias conclusiones de que está haciendo algo que no tiene ningún sentido. Entonces vivimos desconectados totalmente de una realidad
y de una historia que Sí. sorprendente. Sí, estou bastante de acordo. Gustaríame que contases tamén un poquinho máis, digamos, da túa proposta do traballo, non? Se queres comentar un poquinho máis, estou curioso de escoitarte. Pero tamén diría que non creo que sexa un tema, unha culpa da vosa xeración, non? Pero digo que Sí, creo... nosotros vivimos ya como en un momento donde ya lo tenemos todo más fácil, aunque tenemos tanto acceso a información, o sea, es que lo tenemos todo a un clic. Sí. Y realmente no lo aprovechamos ni lo utilizamos. Porque ya lo tenemos todo muy masticado. Sí, pero ao mesmo tempo sí, creo que esa desconexión, non, co espacio e a historia, por exemplo, da que estamos falando, é moi anterior a vos, non? Creo que é estructural, digamos, e que non é casual, digamos, este é un país, non é o único, pero un país construído sobre esa desconexión, sobre esa desmemoria, non? Digamos, a memoria hai que producila, non? Porque a memoria, digamos, as cousas, a marcha natural das cousas é desaparecer, non? E a memoria hai que producila, pero tamén ás veces a desmemoria e o olvido, o esquecemento sobre todo os procesos non traumáticos, tamén hai que producilo, non? E neste país puxose moita enerxía en desconectar a realidade do país coa súa historia, non? O feito, non sei como foi a vosa experiencia, pero no meu caso nos estudiamos historia de Galicia, historia de España, dende os prehistóricos hasta o século XIX, pero chegado ao século XIX nos estudiamos historia global, e a Guerra Civil, a República, o franquismo, a transición son cousas que non vimos na clase, non vimos no bacharelato, tampouco vimos na carreira. Como eu que fixen filoloxía tiven 40 asignaturas e ninguna delas vimos nin a Guerra Civil nin o exilio. Tuvimos unha asignatura de poética do franquismo, pero tampouco realmente vimos gran cousa, e por suposto nin a transición nin a época contemporánea, non? Entón, que significa isto, non? Que significa isto? Pois isto non é casual, non? En cambio, sin embargo, eu traballo nun sistema docente moi distinto, onde isto é o corazón, digamos, do traballo que nos facemos ali, eu e tantísima outra xente, non? A mí unha das miñas anécdotas favoritas neste sentido foi unha vez que ensinei un curso nunha universidade alemana de memoria histórica, non? E a metade da clase eran estudiantes alemáns, eran casi todos rapazas, que tiñan unha confianza histórica moi clara do nazismo, etcétera, do franquismo, etcétera. Era sobre memoria histórica española a partir de literatura e de cine, non? E a outra metade da clase eran Erasmus, non? Erasmus españois que estaban tomando un curso sobre memoria histórica española en Alemania, dado por un profesor español que traballa nunha universidade americana, pagado polo Servicio de Intercambio Académico alemán para darlle clase a uns estudiantes españois que se foron de Erasmus a Alemania, non? E elas dicían que era o primeiro curso onde podían discutir estas materias, non? E iso é estudantes de historia e de literatura, e isto era moi significativo, non? Que significa eso, non? Pois como que entón todo ese traballo, digamos, de reflexión de como a historia está no presente. Porque, insisto, digamos, as cousas duran, non é que teñamos que coñecer o pasado dos lugares, é que na forma que os lugares hoxe manifestan, esa forma é o pasado no presente, non? Do mesmo xeito que o noso corpo é o noso corpo do pasado no presente, é dicir, o corpo que tivo 2 anos, que tivo 4 anos, que tivo 10 anos, que tivo 15 anos, está vivindo dentro do corpo que ten 20, 21, 22, 40, non? Igual. É dicir, como que o pasado está vivo no presente, e non é unha metáfora, é un feito formal, non? Un feito biolóxico, é un feito natural. Entón, vivimos nunha intersección de tempos, non? E iso tamén é importante. E a cuestión tamén é, un pouco tamén a historia do avó, non? Como é necesario un acompañamento, hai que aprender a mirar a realidade. E a historia é un modo de mirar a realidade. É dicir, unha conciencia de como a realidade está construída a través do tempo. E é un tipo de coñecemento que hai que adquirir e que ten utilidade en todas as profesións. Pode ser na literatura, pero tamén na arquitectura, na medicina, en un contexto onde o que estamos facendo, eso que chamamos unha crise climática, é un modo de relación co pasado, non? Eso que chamamos combustibles fósiles son
cantidades inmensas de pasado acumuladas, non? Cada vez que enchemos o depósito de gasolina estamos queimando dinosaurios, non? Os dinosaurios, sobre todo as plantas, o pláncton, non? Toda a inmensa cantidade de vida prehistórica durante milleiros de anos acumulada por masas de terra, non? Ese monumento do pasado é a enerxía que nos utilizamos para movernos, non? Somos consumidores, somos junkies de pasado, non? E estámonos acabando o pasado. Ese é o noso drama como civilización e como cultura, é que nos estamos acabando o pasado. Fixadevos se ten importancia o pasado, que estamos quedando sin el, non? E non é casual que esa mesma cultura que, digamos, que consume dinosaurios a 200 km por hora é a que despois non é capaz de ver non o pasado no que se baña. No que se baña. É verdad que na historia do Monte Neme houve moito hype, non? No sentido de que unha parte tamén, digamos, destas queimaduras, a ver, non son tan tóxicas esas augas, non? Non é para tanto, unha pequena irritación, non? Pero o importante para mí non é tanto, digamos, que se te bañas non te bañan, porque houve entre os instagramers os que dicía, bueno, é que hai que ser burro para bañarse. Non, non. O sea, o tema para mí non é o baño, para mí o tema é a foto, non? É a fantasía das augas azul turquesas no medio de Galicia. O sea, por que necesitamos augas azul turquesas? Por que unha foto con as augas azul turquesas é máis bonita que a foto con mar gris ou o que sexa, non? O sea, que tipo de fantasía é a que se está activando para ver o residuo dunha historia de morte, destrucción e esclavitude para ver ese residuo como unha imaxe do paraíso? Esa para mí é a pregunta. Por que aí vemos o paraíso en vez de ver o horror do século pasado, non? Por que vemos o paraíso en vez de ver os millóns de cadáveres, non? Producidos por la enerxía e polo material extraído dese espacio, non? E iso é unha cuestión de como educamos o noso ollo para ver, o sea, onde vemos a beleza ou onde vemos o horror. Iso é unha educación moral do ollo e leva toda unha vida, pero o interesante tamén de paisaxistas, arquitectos, formalizadores, artistas, escritores, é que nós temos a capacidade de non só de ver, senón de facer ver. Entón, a pregunta é que tipo de intervención sobre a paisaxe podemos imaginar, podemos propor para ensinar a ver o que a paisaxe agacha, non? E a mirada, eso que chamamos a construcción da mirada, ten que ver coas preguntas que lle facemos ás cousas, non? Unha pregunta que lle podemos facer á paisaxe é como está feita. Outra pregunta que lle podemos facer é quen é o dono, quen é o seu dono. Outra pregunta que lle podemos facer é para que a usa, non? E podemos combinar as tres preguntas. Como o dono desa paisaxe a usa e de que xeito chegou a ser o dono desa paisaxe e de que xeito esa paisaxe está construída, non? No fondo, todas as preguntas poden ser, de algún modo, non? A mesma, e detrás desa está como poderíamos usala, de que outro xeito, non? Para que outro mundo, non? Como a través desa paisaxe podemos facer un mundo mellor, un mundo, digamos, polo menos que non se autodestrúa, non? Digo, que é unha cousa na que podemos estar todas de acordo, non? Que é desexable vivir nun mundo que non explote, non? Pero, non sei, máis cousiñas por aí, máis comentarios. Bueno, cando visteis esa imagen, algunos ya lo conocéis, ¿no? Las Instagram, las páginas de fotos, también me lo habéis comentado el año pasado, alguna vez sobre no me acuerdo que la misma versión de tal. A mí me parece muy interesante, bueno, a mí esa foto, ese tipo de fotos, ¿no? La gente haciendo yoga delante de lo que están haciendo. Parece, está muy bien en el sentido de que es la mirada desmemoriada. Con una mirada desmemoriada tú puedes vaciarlo de sentido y das el sentido que tú quieras, ¿no? Y ese nuevo sentido está pasado por el filtro de Instagram, el filtro que tú quieras, ¿no? El filtro de la estética, de la mirada simplemente estetizada. Yo creo que hay como una doble lectura, ¿no? Y por eso me parece que está muy bien elegida. Por un lado, esa falta de valor de la memoria, una memoria vacía, que desconoce muchas cosas o que quiere desconocer o que a alguien le interesa que desconozca, porque es una que está todo a un clic, pero a lo mejor ese clic no se utiliza de la manera en la que a lo mejor deberíamos utilizarlo. Y por otro lado, esa idea de que es mucho más interesante todo aquello que despierte nuestra fantasía, pero una fantasía que está inspirada en modelos foráneos, que no tienen nada que ver con lo que tenemos alrededor. ¿Por qué esas aguas turquesas? ¿No? ¿Por qué ese azul es tan llamativo? Bueno, las aguas caribeñas, lo que tú quieras, ¿no? Es ese mundo, ¿no? Virtual que está conformando nuestra mirada actual. Nuestra mirada actual está formada de muchas otras historias que no tienen que ver con lo inmediato ni con nuestra propia historia, ¿no? Sino con lo ajeno. Entonces hay mucho tema ahí que
que rascar. Muy interesante. Y yo hilaría con que, bueno, le acabo de enseñar Sí. a Yolanda que justo esa foto del cartel generó unas reacciones, ¿no? En la comunidad bueno, pues ese anuncio, ¿no? de la conferencia ha generado como, bueno, pues unas reacciones... Nos acabamos de enterar, acaba de generar unas reacciones que luego que ya te muestro, como pensando que estábamos utilizando a la chica como un reclamo para que la gente viniese a la conferencia. Claro, que ahora contestaremos a ver cómo hacemos para que se entienda que esa no era la idea. O sea, que claro, había que leer el elemento y había que conocer un poco y tener un poco, digamos, de reacción crítica sobre esa imagen. Pero fíjate que cómo la lectura, ¿no? Rápida, de chispazo, de no sé qué, genera un montón de, en vez de generar o sea, los diferentes tipos de provocación que puedes generar con la misma imagen. Desde el que le horroriza, como me horroriza a mí, porque conozco el sitio y digo, Dios mío, ¿qué hace esta chica ahí? Que seguro que hace un viento y un frío y no hace día para ponerse ese vestido ahí, ni de broma. ¿Cómo? Y con qué fondo escénico que a mí, pues eso me genera horror. A otro que dirá, ay, mira, qué lugar más tal, o otro que dice, mira, que nos están poniendo a la chica para llamarnos la atención y que vayamos a la conferencia. Claro, todo eso genera, ¿no? Un montón de capas, ¿no? que al final tampoco se puede luchar, ni estar ahí evangelizando, digamos, a todo el mundo, sino que, bueno, pues hay que contar con eso, ¿no? Pero desde el punto de vista de la profesión, ¿no? Desde el trabajo, sí que no se puede obviar. O sea, uno tiene que saber dónde está. Y me parecían muy oportunas esas preguntas, ¿no? que tú proponías, ¿no? Igual que también quería decir que me pareció una síntesis estupenda, realmente, ¿no? En 1 hora y pico, de todo un proceso de construcción del territorio, de transformación. Ahora estamos en un momento de transición energética, ¿no? Que estamos hablando muchas veces en clase, y que esa transición energética va a afectar también a todos estos elementos que van a quedar de cierto modo obsoletos, ¿no? Que se van a tener que incorporar otro tipo de cosas y que los nuevos elementos que trae la transición energética son igualmente unas cuestiones de dimensiones colosales, ¿no? Como los 200 metros de un aerogenerador, que lo comentábamos el otro día en clase. Entonces, claro, todos esos elementos que van a ser ahora los nuevos iconos del paisaje vienen, porque esto tenía una ideología. Y lo nuevo parece que viene simplemente por una cuestión ambiental. Pero realmente tiene también algo detrás, tiene una simbología y tiene una cierta cuestión importante. Y con relación a otro elemento así de estos enormes, ¿no? Icónicos y que también por mi parte hemos descubierto recientemente, es el Gran Puerto Exterior de Coruña. Que eso sí que tiene una dimensión colosal y que además hasta ahora, que casualmente van a poder conectarle el tren, estaba pensado como una cosa ahí que iba a recibir solo el petróleo, ¿no? para la refinería y 4 graneros, ¿no? Ahora ya se podrá plantear el puerto como algo distinto. Pero la construcción del puerto está hecha todavía con los mismos códigos que los pantanos. Sin tanta simbología, pero exactamente estamos ahí, siglo XXI, construyendo un elemento exactamente igual y produciendo las mismas heridas en el territorio. Yo creo que teníais que haberlo comentado vosotros también, que estamos ahí con esto. Que ellos están un poco tratando de sanar de alguna forma estas heridas de hoy, porque están todavía haciendo la excavación. Y la intención de restitución del paisaje, ¿no? O de diálogo con lo existente es absolutamente nula, ¿no? Entonces, yo creo que es lo que tú planteas, ¿no? Como que fue lo que ocurrió y lo que ahora estamos como oportunidad, no sé qué, no, es que aquí al lado está pasando con la misma crudeza que hace 50 años. No, totalmente, efectivamente, e iso está moi ben que digas. Ao final, estamos nunha larga historia de devastación sobre devastación sobre devastación que chamamos modernidade, non? Alguén podría incluso ir máis longe, pero vamos, efectivamente, e esas formas, digamos, do capitalismo verde, descomunais, son parte exactamente do mismo, son o seguinte escalón e está moi ben dito, eso parece que non teñen ideoloxía, pero claro que a teñen. E o problema é un problema de escala. O problema, digamos, da intervención na paisaxe é un problema non só da forma, é da escala. Todo isto o que ten é unha desmesura, non? Son formas que non están feitas
a escala dos nosos corpos, e iso é o primeiro problema. O futuro de todo isto é convertirse en ruínas, e é moi evidente, pero é que é un proceso que, vamos, eu non sei, pero vos probablemente ides ver, non? O sea, todo isto, todas estas formas, a cidade da cultura, todas as formas que simplemente a nivel enerxético, en cuestión de 10-15 anos, non se van poder soster. Entón, simplemente mantelas vai ser ecolóxicamente inviable. Entón, vanse ter que abandonar, simplemente, porque non vai haber modo de mantelas, non? E van quedar un pouco como ruínas, igual que en realidade moitas desas construcións que asociamos ás antigas civilizacións son tamén ruínas extractivas, non? As pirámides aztecas, as cidades abandonadas no medio da xungla que sufriron tamén procesos de devastación ecolóxica. Hai un libro moi interesante de Marvin Harris que se chama Reis e Caníbales. O canibalismo pareceme moi interesante como lógica de pensamento social, e neste libro el fala desas primitivas estructuras descomunais, non? Como os colosos da Illa de Pascua, que son esculturas extractivas, é dicir, ela se interpreta como os procesos da súa produción teñen que ver con procesos de explotación extensiva de territorios que producen, paradoxalmente, son necesarias como facer esas construcións para incrementar a produción ao mesmo tempo que están devastando ecolóxicamente un territorio. E cando o territorio acaba desfeito, a vida nese territorio non se fai posible, as poboacións morren ou desaparecen ou se van, e quedan esas ruínas como monumento dunha xestión extractiva e insostenible dun territorio. E todas estas obras nosas contemporáneas, pero incluso os aerogeneradores, todo isto, van quedar así. Veño de ler un libro moi interesante, chama Petrocalipse, de Antonio Curiel, e é basicamente un físico moi informado, especializado en enerxías, e basicamente son datos moi desalentadores sobre a inviabilidade da actual xestión ecolóxica das enerxías limpas, das chamadas enerxías limpas, e os seus costes, os costes de xerar esa especie de plan a gran escala de chamada transición enerxética e a ficción desa chamada transición enerxética. E sobre o porto exterior de Coruña é un exemplo maravilloso, porque a construción dese porto exterior, Xurxo Allán ten un texto fantástico onde describe como foi destruído un porto prehistórico, o sea, como que xa hai unha ruína dun porto anterior que foi destruída para poder construir ese porto exterior. O porto de Coruña ten capas e capas e capas de destrucción. Nas primeira obra de expansión que sucedeu durante a transición en primeiros anos 80, apareceu unha fosa común. E esa fosa común, ao principio ninguén sabía o que era, e despois identificouse que eran unha fosa común de mortos procedente da Guerra de Cuba, da Guerra de 1898. Na Guerra de 1898 foron movilizados de xeito obligatorio a xente que non podía pagar un imposto para non ir á guerra. Como un de cada 10 soldados que loitou nesa guerra eran galegos, e morreron a decenas de miles, non tanto no conflicto que tamén, senón de enfermedades, e moitísimos delas, unha parte moi significativa, morreron nas viaxes de volta, porque foron acumulados nas bodegas de barcos en condicións pésimas, e ali morreron de enfermedades e de deshidratación, non? Porque o verdadeiro negocio da Guerra de Cuba era mover o exército. Foi a operación de movimento de tropas transoceánico máis grande da historia da humanidade hasta ese momento, non? Hai toda unha serie de fortunas que non por casualidade despois se van a invertir no universo dos pantanos, que veñen dese momento, non? De títulos nobiliarios. Entón, eses corpos son o excedente dun proceso, o sea, o verdadeiro asunto é movelos. Corpos, da igual que cheguen vivos ou mortos. Eso non incrementa o beneficio. O beneficio está en mover os corpos. Entón, eses corpos que chegaban mortos, e moitos enfermos que morreron aquí, foron enterrados directamente no porto de Coruña. Pois non o sei, pero apareceu esa fosa común con varios centos de cadáveres no contexto da transición española, e que fixeron con ela? Puñer cemento encima e seguir tirando, non? Entón, claro, literalmente esa conexión de estructuras extractivas, cadáveres, fosas comunes, memoria, guerra, colonia, non? Como toda esa especie de historia política do capital sobre a que literalmente camiñamos, non?
Claro, por favor. Falando ahora de energías renovables, sostenibles no territorio, que viabilidade ves ti nas placas solares? Que opinas? Crees que realmente son viables ou que terían que ser grandes extensións, ainda que cada vez son mellores e máis baratas? E a súa vez, que consecuencias crees que podrían ter na biodiversidade, o sea, na fauna Sí. e no territorio? Mira, eu non teño capacidade de responder por mí mesmo esa pregunta porque non sei, non é o meu campo, pero sí que che podo responder polo que lín neste libro de Antonio Curiel que se chama Petrocalipse. El fai un par de reflexións moi interesantes a propósito das novas enerxías. El plantexa, por un lado, o feito de que España ten un superávit de enerxía eléctrica, non? Así, como que o problema non só é a produción de enerxía, senón os usos que se lle dá a enerxía. Entón, e efectivamente Galicia, todo este sistema extractivo xerá como un superávit que despois se transfire e se move de outros xeitos. E o problema é unha concepción de enerxía que está directamente baseada na libre disposición desa enerxía. En cambio, fala que tanto na solar como na eólica perdese moitísimo enerxía na transformación, non, do vento, non, ou do sol, mesmo tamén na hidroeléctrica pasa o mesmo, da auga. En enerxía eléctrica aí perdese moitísimo, pero creo que as cifras eran, imagínate, só un 35% da enerxía solar se pode transformar en enerxía eléctrica. E é o que di que hai outros modos de utilizar esas enerxías que son ecolóxicamente moito máis eficientes, onde se pode aproveitar hasta o 90% de enerxía solar ou eólica. Por exemplo, a utilización non da enerxía do sol para procesos de fusión de metais, non procesos industriais. Pero iso, claro, obligaría a relocalizar totalmente os sistemas de produción cun mapa diferente, que ese é o problema de fondo, non? Como cambiar a propia organización da economía e estatalizala, é dicir, que o camiño que o único camiño ecolóxicamente sostible. Logo, por exemplo, Curiel tamén fala de outros usos, que son os usos familiares ou comunitarios destas enerxías, que, sin embargo, parece ser que son ecolóxicamente moi eficientes. É dicir, como que ter a placa solar en riba da tua casa parece que é unha boa idea, en cambio, encher toda unha extensión con placas solares non é tan boa idea. E hai un fenómeno que tamén ten que ver con estas plantas, tamén pasa cos generadores, é que, por exemplo, a acumulación de moitos paneles solares nunha zona fai aumentar a temperatura desa zona, non? E como que hai problemas que teñen que ver coa concentración desas enerxías que aínda non están nin estudiados nin resoltos. Pero vamos, eu xa che digo, falo totalmente de oídas Isto non sei, pero vamos, son as preguntas que nos toca facernos. E por non falar, obviamente, dos costes de construcción e dos metais que son necesarios para a fabricación destes aparellos. Neste sentido, é moi interesante que deciden comentarvos que parece que as terras de Monteneme están volvendo a estar hot porque o wolframio forma parte dese conxunto de terras raras que hoxe en día as novas tecnoloxías están entendendo que son necesarias e útiles, non? E hai varios procesos, non, nos últimos anos de minería intensiva en Galicia que se están activando de novo cun discurso máis moi interesante sobre o patrimonio, a minería como patrimonio cultural, non? Xa os romanos explotaban as terras de tal, entón como que no fondo a extracción xa o extractivismo xa é unha tradición cultural galega, unha cousa así, non? Como un paradigma dende o que se vai intentar legitimar estes últimos desenvolvementos, non? Que, digamos, no colapso ecolóxico, na fase final do colapso do capitalismo, pois probablemente se radicalicen e aceleren os mesmos procesos extractivos que estivemos estudiando ao longo deste século e medio, non? Máis cousiñas? Non? Alguén me quere contar do que estades facendo? Teño curiosidade por escoitar, sin que teña nada que ver xa coa conversa, si que me gustaría escoitar un pouco dos proxectos que estades facendo. Sí. Pois non, algunha cousa que teñades na cabeza agora? las
Pois menos mal que tedes esa responsabilidade, eso é unha noticia excelente. E é bonito eso que dis, non? De como cando diseñamos, cando facemos algo, non interiorizamos o significado das formas, non? Como no momento de facerse, cando realmente as entendemos. E iso é unha cousa que me parece moi profunda en realidade do traballo que facedes nestas escolas, non? Unha reflexión en isto das escalas das cousas e de igual as escalas dos problemas. Estamos falando tamén aquí do tema da sostenibilidade, de todo isto, e o que falaban antes das enerxías sostenibles. Eu creo que hai o problema que temos é que están plantexando que o consumo de enerxía vai seguir sendo enorme e vamos a cambiar unhas enerxías de un tipo por enerxías de outro, cando realmente a solución ven en evitar ese consumo tan grande, facendo que as vivendas señan sostenibles independentemente cada unha por si solas, non facer grandes infraestructuras, non facer grandes produccións de enerxía, sino facer os paneles solares nas casas, a auga quente producindo na casa, orientar ben as casas, de maneira que reduzcas o consumo e así non tens que producir tanta cantidad de enerxía. O que falábamos antes, moita parte da enerxía pérdese no transporte. Entón, se as centras e as fabricas nun sitio, despois levar ás casas é unha pérdida de recursos. O ideal sería que cada casa fabricase a enerxía que necesita. Entón, estamos nunha escala toda global do mundo de mover grandes barcos, de mover grandes infraestructuras, problemas ahora de abastecemento, cando realmente o que temos que facer é que cada un consuma o que necesita e producir cada un a súa escala. Non intentar a escala global producir o que necesitamos todos. Non, é evidente, pero bueno, son esas evidencias que teñen unhas implicacións tan profundas que preferimos non facer como que non o son. Pero vamos, claro, o asunto é ese, hai que acabar co patrón do crecemento, é que a idea do crecemento como meta ou como horizonte desexable en si mesmo é absurdo, non? Vivimos nun planeta limitado, somos persoas limitadas, somos sociedades limitadas, somos ecosistemas limitados. Isto non vai poder seguir medrando para sempre porque cando algo medra fai na costa de certos recursos, entón hai que asumir unha lógica contraria da limitación dos recursos e do racionamento dos recursos, discutir colectivamente como queremos invertilos, non? E iso significa, pois, evidentemente, consumir menos enerxía e facer do consumo de recursos un asunto colectivo, é dicir, bueno, recursos para qué? É dicir, para que non? Onde hai que poñelos? Non? Cales son as prioridades? Non? E iso significa, claro, ao final, o problema é o capitalismo como sistema. É dicir, dentro do capitalismo, a lógica do capitalismo é a incrementación do beneficio e a movilización permanente dos recursos. E esa é unha lógica que é incompatible coa sostenibilidade planetaria. Entón, sí, están os utopistas que consideran que hai que gastar todos os recursos do planeta para colonizar outros planetas, pero, bueno, mellor é un pouco un disparate, non? E entón, ou eso, ou haberá que, digamos, que organizar as cousas de outro modo, non? Pero, claro, eso non é tan doado, non? Pero, sí, a lógica, digamos, non do consumo enerxético, e ademais hai outra cuestión que agora estáse vendendo como un problema, digamos, dos individuos, non? Como que o que temos que facer nós é consumir menos recursos cada quen, pero que non é un problema sistémico, é dicir, é do volumen de recursos totais que se utiliza para producir mascarillas e traelas dende outro lado do mundo, é dicir, como que cando un pouco comeza a ver as cousas, que non hai nada que teña sentido, non? Un móvil que dura 2 anos, non? Un bolígrafo que non se pode recargar, non? Para que che dure 3 días e despois pretenden que aparte de uso, consumo que faz antes ter unha butaca na tua casa e esperas ali que tal, porque se queres comer que che falta luz, ou agua, ou gas, ou tal, se queres tal. Hoxe en día todo é un sistema tal que depende de tanto que ou faz ou cambias pequena parte pouco a pouco destes sistemas e non é imposible, non vas pedir ao último que este na fila. Evidentemente, non?
evidentemente, non? E moito menos os que acabas de chegar, non? Eso é bastante claro. O modelo ten que ir, digamos, cara a sostenibilidade de abaixo arriba, é dicir, como facer non formas de vida, formas de comunidade cada vez máis sostenibles, pero eso obviamente significa cambiar profundamente todo, non? Todo. Pero aí entra un discurso tamén moi interesante que se dá, non? A nivel tamén, bueno, periodístico dos medios, de culpabilización do usuario final. Claro. ¿No? O sea, é como, é a túa culpa. No, é que a ti che impuxeron un modelo, ahora non hai un cambio de modelo, pero ti eres o responsable do consumo, claro. non sei que, claro. Pero todo é un discurso que, bueno, seguro que ti o explicas moito mellor que a mí, pero que creo que ese discurso está implícitas moitas cuestións, claro. ¿no? De culpabilización, cando as grandes empresas, as grandes consumidores de enerxía, que tampouco somos os usuarios finais en os clientes, sino as grandes industrias, etcétera, etcétera, non? E me ven á cabeza como se iluminan pola noite, non? As grandes industrias que casi parece que se vai producir ali unha lumizaxe de algo, non? Totalmente. Están iluminadas con fogonazos toda a noite, non? Para a visibilización do espacio industrial como un elemento, non? Cando, bueno, pues estou traballando en unha cousa destas e que pola noite isto ten que estar apagado. Claro. É que non pode ser que estemos en un discurso e que a gran industria dé a imaxe absolutamente contraria, non? Entonces é un despilfarro tal e ao final é a culpabilización do usuario final sin darche as ferramentas para que cambies de modelo, non? Nos desvincularon do noso mundo rural, que era o que nos permitía un modelo de autoproducción, autoconsumo e que ahora que estamos todos na cidade che digo, ahora hai que volver e xa non tes a cultura que te permita voltar. Totalmente. Se rompeu todo. Totalmente. As influencias poden quedar as vivendas, que tipo de rehabilitar, pero o problema é a cultura de explotación dese medio, que xa estamos absolutamente... Totalmente, sí. Eso... Pero eso se pode xenerar, digamos, máis rapidamente. O problema é como volves a apropiarte dun espacio do que te desvincularon. Sí. Imposible. Culturalmente. Bueno... Porque toda a masa de xente da ciudad volvendo ao campo, onde metes a toda a xente? Pero es que volver 100 años atrás. No, pero, o sea, de volver ao campo, non por decirlo, ao rural, ao medio, que eu creo que máis que Pero tal, é que nos están habría que cambiar os vendendo. espacios rurales. Porque o mellor que un piso, en vez de unha terraza ou un tal, Claro. tienes que ter unha horta. Claro. Ou teñas que, sabes? Sí. Despois tens que traballar esa horta, eso vai normalmente xente que non vai querer. No, por eso te digo que non pode ser unha cosa que se Non é impoña. complicado, eso é todo moi... Sí, pero ao mesmo tempo, digamos, temos en... Mas que eso sería as energías, que a energía non será tan... Claro, Pode producir energía, al final que as zanahorias, eu que sei, producirla ti na casa vai salir a 20 céntimos, ir a comprarla ao super vai salir a 40, sabes? Non vai marcar a diferencia do produto, pero si a forma de producir, pero vamos, eso é o que marca a diferencia. O tema este da enerxía e das escalas, as presas estas, que son as empresas que agora están facendo os parques eólicos, eso podría modificarse aproveitando os muiños tradicionales de toda a vida para hacer producción non de grandes embalses, sino producir pequenos muiños, a electricidade que necesitan as casas dunha urbanización ou dun entorno. Non necesidade de ir a grandes encoros para producir a cantidad de enerxía dunha cidade inteira, dun país inteiro. Non, que o modelo vai ter que ver coa xestión concreta e a pequena escala dos recursos locais, eso é bastante evidente porque eso é o máis eficiente. E o modelo vai ter que premiar a eficiencia fronte aos criterios non de rentabilidade. En teoría, se de algún modo se fai dun xeito que sexa máis ou menos democrático, terá que ir nese sentido. Pasa que pode ser que o modelo sexa máis ben como do franquismo desenvolvementista, un modelo esclavista, e entón aí non necesitamos nin dar de comer moito a xente, non? A grande consumidora de enerxía e a cidade non ten capacidade de autoproducir. Claro. O territorio combinado coa cidade, sí, pero a cidade por Sí, mesma... pero nese sentido, de todos modos, por abrir unha nota de optimismo, o caso galego ten varios elementos interesantes fronte a outros
outros contextos, non? Primeiro, a transición suave entre espacios urbanos e espacios rurais, ou polo menos en algúns casos, non? E por outro lado, digamos, a continuidade xeracional aínda, non? Os avós están aí. Os avós están aínda, eses saberes dos que nos desconectamos aínda están aí. Entón, o sea, en algúns casos máis que noutros, pero digamos que aínda é posible falar cos vellos para que se ensinen como relacionarnos novamente con ese territorio, non? Por exemplo, a cuestión de hortas urbanas, non? As primeiras veces, claro, que escoitaba falar de hortas urbanas en Madrid, dices, bueno, pero, a ver, sabes, como que isto nas cidades galegas nunca desapareceu e nunca se chamou urbana, é a horta de toda a vida, non? É a mesma, como que decir, como que moitas veces cando aparecen os nomes é porque se perdeu, non? A práctica, cando a práctica se dá non está auratizada como algo cool ou como algo novedoso, non? Digamos, o problema, o sea, como unha horta na que poida estar en Instagram, a horta da túa avoa, non sei, como que aí hai algo, non? Entre eso, eu creo que, insisto, non? Creo que é importante como práctica estética devolver as cousas, volver a xuntar as cousas e as imaxes, non? Creo que esa separación coa que comezamos creo que captura moito tamén desa deslocalización da enerxía e todo, un mundo no que as cousas e as imaxes sexan continuas, onde non se poidan segmentar, polo tanto tamén da súa historia, é un mundo onde de algún modo a enerxía terá que funcionar de outro xeito, non? Pero bueno, son intuicións tamén, aquí veño como vedes con moitas preguntas e moitas dúbidas, pero bueno, creo que eso tamén é o honesto, ninguén vai ter as solucións para todo, e as solucións teránse que construir en conversas moi complexas de moitísima xente, non? Entón... Bueno, yo terminaría ya, porque claro. son las dos. Voy a terminar con un pequeño apunte que yo nos puede quedar un poco como reflexión de la clase, que es la importancia de leer los paisajes y de los discursos que se hacen sobre las discusiones en el paisaje. Y se crea mucho texto, se crea mucho discurso. Y yo creo que es interesante plantearnos cuáles son los que se están creando ahora. Cuando se hacen grandes infraestructuras, grandes construcciones, ahora ya no hay a lo mejor ese discurso faraónico, aunque en cierto modo se puede ver en Ciudad de la Cultura, por ejemplo, y en otras infraestructuras, pero yo creo que nos podemos plantear qué textos nos están vendiendo ahora sobre el paisaje, qué lecturas nos están dando, o qué argumentos, qué narrativas nos están vendiendo. Yo creo que sería interesante, bueno, pensar sobre eso. Nada más, yo creo que lo podemos dejar aquí. Así que muchas gracias. Gracias. No, pues,